Buenos días a todos y a todas. En primer lugar, pues darvos las gracias por la vosa presencia en esta rolda de prensa convocada por el Bloque Nacionalista Galego. Estamos os aquí alcaldes y alcaldesas de diferentes concellos, mayoritariamente de concellos de menos de 20.000 habitantes, pero también tenemos con nos o alcalde do concello de Pontevedra, y por supuesto también está con nos o noso voceiro nacional Guillerme Vázquez. Somos alcaldes do Bloque Nacionalista Galego, como decía, de concellos de menos de 20.000 habitantes mayoritariamente. Estamos os aquí para denunciar una situación que no es novedosa, pero sí que cada vez se va agravando más y que está produciendo verdaderos dramas en las familias, en personas que dependían, que dependen de los servicios sociales, de los concellos, servicios sociales que están siendo castigados duramente por las políticas del Partido Popular. Yo soy o alcalde del Concello de Bueu, o mi nombre es Feli Juncal, soy miembro también de la Ejecutiva Nacional do Benegam. A mí me corresponde también a responsabilidades de las iniciativas políticas municipales, y por lo tanto, a mí me corresponde también explicar de una forma muy resumida la iniciativa que en los diferentes concellos estamos a presentar a modo de moción. Pretendemos con esto, lógicamente, que el Partido Popular cambie a sus políticas y que recupere o espíritu, en este caso también de consenso, que había desde el Gobierno anterior. Queremos que se recuperen las cantidades, lógicamente, que a Xunta de Galicia destinaba a las políticas sociales, en este caso a servicios sociales, sobre todo no que o servicio de ayuda a domicilio, de ayuda no fogar. Por lo tanto, queremos que asuman las competencias y que garantan un servicio sociales comunitarios acorde con las necesidades de las personas. Y proponemos, en este caso, los plenos de la corporación, o siguiente pronunciamiento. Primero, mantener o financiamiento dos gastos derivados de la prestación dos servicios de ayuda no fogar básico a las corporaciones locales de menos de 20.000 habitantes, así como asegurar un financiamiento equivalente a los de años anteriores a los concellos de más de 20.000 habitantes. Segundo, contribuir económicamente al mantenimiento de la totalidad de los servicios sociales comunitarios de los concellos. Tercero, no incrementar la participación económica de las personas usuarias no custe do servicio de ayuda no fogar. Y por último, derrogar o decreto y negociar otro no marco da FEGAM. Esta es la moción que estamos a presentar en los diferentes concellos del país, por supuesto, en los concellos donde tenemos también los gobiernos, donde tenemos las alcaldías. Esperemos que el Partido Popular reflexione, porque la verdad es que a sus políticas están afectando de una forma seria a las personas. En este momento tenemos dificultades de dos concellos para poder atender estas necesidades tan básicas de las personas y de las familias. Inclusive estamos detectando que hay personas que están renunciando, en este caso también, a seguir manteniendo esa asistencia que estábamos prestando dos concellos, porque además el Partido Popular está induciendo, en este caso, con esas políticas, a que haya que incrementar los costes que directamente tienen que pagar los usuarios, algo que lógicamente nos queremos combatir y, por lo tanto, que esta moción tenga que ayudar, en este caso, para que el Partido Popular reflexione. A continuación, Sandra González, que también es alcaldesa del Concello de Tomiño, miembro de la Ejecutiva Nacional, a ella le corresponde también dirigir a área de que a acción municipal, pues también vaya a dirigirse. Gracias, Félix. Dentro de los concellos gobernados por la BNG, queremos denunciar o recorte a desatención de la Xunta de Galicia en materia de servicios sociales y, en concreto, no servicio de ayuda no fogar desde la publicación del decreto 99/2012 de 16 de marzo. Dende aquela, o BNG nas distintas institucións xa ven denunciando esta situación e agora, dende o ámbito municipal do BNG, queremos facer esta denuncia conxunta. A Xunta o que fixo foi desatender e desentenderse dos concellos de menos de 20.000 habitantes. No noso país temos 315 concellos. Solo 22 deles teñen máis de 20.000 habitantes, ou seja, que a Xunta desentendeuse da prestación e da axuda do 93% dos concellos galegos. Froito desta deixación das súas competencias, obrigará os concellos a asumir parte dese custe, en caso de seguir co servizo, os que poidan seguir, e ao mesmo tempo fai que se incremente o pago dos usuarios.
En moitos casos, os usuarios son usuarios persoas, usuarias de servicios sociais, polo tanto, xente necesitada en unha situación delicada, sobre todo nestes momentos económicos, non? Seguimos denunciando a existencia de máis de 27.000 persoas en situación de dependencia, valoradas e con dereitos, que están á espera de recibir unha prestación, que non poden acceder por tela suspendido o señor Rajoy a lei de dependencia, e estas persoas dependentes, moitos casos, son usuarios do SAF básico, pero teñen que achegar máis co pago. A nivel orzamentario, o SAF, ou Servicio de Axuda no Fogar, está incluído na partida global do Plan Concertado que se viu reducida dende o ano 2009. No 2009 se destinaron a esta partida 20 millóns de euros, no 2011 pasamos a 16 e no 2012 a 12,4 millóns de euros. É dicir, estamos prácticamente na metade do orzamento nunha situación onde as persoas están en grave situación de risco e exclusión. A isto temos que engadir pois tamén unha serie de despropósitos nas aplicacións informáticas da Consellería que en varias ocasións obligaron a retrasar no tempo a solicitude das subvencións. Retraso que se deu na tramitación e tamén cando houve que xustificar o plan concertado. Estes retrasos sucesivos, pois a verdade é que descoñecemos se deben simplemente á incompetencia ou á vontade de adiar como estrategia para adiar no tempo a resolución das subvencións e, polo tanto, o pago das mesmas. Dende o ámbito municipal do BNG, queremos facer un chamado tamén ao resto dos gobernos que non son do BNG para que defendan os intereses dos seus veciños e veciñas, sabedores como somos, dende o poder local, as dificultades que pasan moitos deles, non? Chamamos, pois, ao resto dos alcaldes do BNG ou non a opoñerse a esta situación inxusta e a que non antepoñan os intereses do seu partido, nomeadamente os do Partido Popular, aos intereses dos veciños e das veciñas. 10 millóns de euros, neste caso, o que aproximadamente se debe dedicar ao SAF son 4 millóns de euros, dese recorte, deben ser 4 millóns de euros aproximadamente. Se comparamos cos grandes investimentos nas grandes obras, parece algo relativo dentro dun orzamento como é o da Xunta, non? Por eso non entendemos que a Xunta se desentenda dese 93% dos concellos, que son os de menos de 20.000 habitantes, e faga recaer sobre eles este custo. Entendemos que detrás desta medida só pode haber outro tipo de motivacións que non son simplemente as do déficit, senón que son a perspectiva de que detrás dos servicios sociais tamén poida haber un suculento negocio e que, polo tanto, como está facendo o Partido Popular, que irán seguir privatizando e desmantelando os servizos públicos da Xunta de Galiza. Esta é a nosa denuncia e esperemos que o Partido Popular reflexione e que teña en conta o que están a pasar os concellos, as difíciles situacións económicas e como se vai perxudicar precisamente aquelas familias e aqueles usuarios e usuarias máis necesitadas dos concellos. Pola miña banda, isto é todo. Deixo vos con Paco García, que é o noso representante na FEGAM, donde tamén levamos a cabo iniciativas nas que, por certo, o Partido Popular sí votou a favor, pero que finalmente non consiguen poñerse en práctica. Ben, pois, moi bons días. Efectivamente, na FEGAM, o Bloque Nacionalista Galego trasladou unha proposta no sentido que acaban de expresar a alcaldesa de Tomiño e o alcalde de Bueu, centrada basicamente primeiro en que a Xunta, e foi aprobada por unanimidade na Comisión Executiva, mantivera as consignacións do ano 2010. Sabedes que o ano pasado, en novembro, estábamos denunciando precisamente que de xeito unilateral a Xunta de Galiza reducía, cando os concellos xa tiñamos realizado ese gasto, unha parte importante de programas de servicios sociais básicos. Por tanto, a primeira cuestión que aprobou por unanimidade a FEGAN na súa Comisión Executiva a proposta do Bloque Nacionalista Galego foi que se mantivera a consignación do ano 2010, que era unha consignación, entendemos, de partida para poder prestar servizos sociais con garantías a todos aqueles programas que estaban en marcha. En segundo lugar, a FEGAN reclamou da Xunta de Galiza que os concellos de menos de 20.000 habitantes seguiramos tendo, obviamente, a relación integral en todos os servizos sociais que a propia Xunta. Que a Xunta non parece de recibo que a través dun decreto que desenvolve a Lei de Servizos Sociais diga que en concellos de menos de 20.000 habitantes a responsabilidade da asistencia aos concellos vai ser das diputacións,
Estamos no mes de xuño, obviamente, a estas alturas, con posibilidade de cada diputación teña un modelo diferente e, ao mesmo tempo, os concellos de menos de 20.000 habitantes obrigados a facer unha doble tramitación burocrática ca propia Xunta e con cada unha das diputacións. Non nos parece sensato que, para intentar justificar a existencia das diputacións, agora que están sendo cuestionadas, obviamente, con programas destas características, se faga deste xeito, dun xeito unilateral que a propia FEGAN, como digo, na súa comisión executiva, non comparte. E, polo tanto, en terceiro lugar, a FEGAN aprobou por unanimidade que a Xunta de Galiza coordine, se así o considera, as diputacións provinciais, que podan aportar fondos para os programas de servicios sociais, pero que se faga a través da financiación por parte das diputacións destes programas directamente a través da Xunta e, polo tanto, que os concellos de menos de 20.000 habitantes sigamos tendo unha única relación burocrática coa servicios sociais que a propia Xunta de Galiza. Nestes momentos, por certo, está sendo alardeado con moita propaganda de que se están anticipando fondos aos concellos para atender os servicios sociais. Teño que indicar que os concellos de menos de 20.000 habitantes únicamente recibimos o que ten a ver co a traballadora social, co 50% da traballadora social, ni siquiera o resto de persoal dos equipos financiado e o servicio de axuda no fogar para aquelas persoas que están en dependencia. Mentras os concellos de máis de 20.000 habitantes reciben o 50% do conxunto dos programas. Hai tamén, por certo, importantes recortes que estamos a cuestionar en programas como de inclusión, que implica tamén unha dificultade de atención a estes programas, pero, por último, pola miña parte, creo que justo tamén entender que a FEGAN se posiciona en contra desta medida porque, como ben se expresou, se hai algún concello que ten máis dificultades económicas, que ten menos capacidades, son os concellos de menor poboación e, polo tanto, non parece nin lógico nin xusto que a Xunta de Galiza unilateralmente diga e decida que non é competente nin quere saber nada cos programas de servicios sociais básicos de axuda no fogar en concellos de menos de 20.000 habitantes e o encomende simplemente as diputacións, co cal non se encontra entramos neste momento, a mes de xuño, con moitos concellos, como xa se expresou, co servizo suspendido, e, en todo caso, para iso, o meu compañeiro e alcalde de San Sadurniño vos dará conta máis en detalle do que significan os problemas que se derivan para un pequeno concello da supresión deste servizo e, en todo caso, da situación de, en certa medida, descoñecemento do que vai ser a evolución este ano 2012. Deixo vos con el. Bueno, bo día a todos e todas. Son Secundino García, alcalde do Concello de San Sadurniño. É un concello son alcalde dun concello de 3.000 e poucos habitantes, un concello moi parecido á imensa maioría dos concellos rurais galegos. É un concello que estamos sufrindo xa este ano o que é os recortes, non? Un recortes que veñen marcados por un decreto que é máis que un decreto para regular o financiamento dos servizos sociais, é un decreto que o que fai é desmantelar os servizos sociais no noso país, non? Non sufrimos este ano, pero que é a continuación dun recorte xa sufrido o ano pasado. Este ano, confirmaronlo, como decía antes o alcalde de Allariz, confirmaron estes días, están confirmando as axudas que nos corresponden, equivale o 50% do que recibimos o ano pasado. Eu tamén quero denunciar o que isto significa de injustiza, non? Os concellos de menos de 20.000 habitantes, que somos a imensa maioría dos concellos galegos, non temos dereito a recibir de fondos públicos da Xunta de Galiza, non temos dereito a recibir para pagar a profesionais, a técnicos profesionais, para, por exemplo, educación familiar, non? Os concellos de menos de 20.000 habitantes faísenos decir que non temos dereito a facer labor preventiva nos servicios sociais, non? A convertir só os servicios sociais municipais un puro asistencialismo. E nós resistímonos a comulgar con ese modelo. Tamén hai que denunciar o que isto significa nos concellos máis pequenos. A imensa maioría dos concellos máis pequenos temos o personal en plantilla dos concellos. En moitos casos o concello é a empresa máis grande que hai no propio concello. Polo tanto, o que isto significa, o que pode significar en destrución de emprego. Estamos resistindo, pero incluso todas as modificacións legislativas que houve neste último ano, santificando o déficit cero, pois van na dirección contraria. Estáse nos forzando os concellos, en moitos casos, a ter que prescindir de traballadores e traballadoras que tamén quedan nunha situación de desamparo, aparte de non cumprir o fin esencial dos servicios sociais, que é atender a xente máis necesitada. Pola miña parte, deixo xa o paso ao portavoz nacional. Bueno,
Bueno, buenos días a todas y a todos. Dende logo, o Bloque Nacionalista Galego comparece máis unha vez en roda de prensa. Eu creo que para cumprir con obrigas básicas a respecto dos cidadáns do noso país, decía moi ben Sandra antes, e polo tanto para denunciar a política do Goberno da Xunta, do Partido Popular, en materia de servicios sociais, vamos a decir, e, dende logo, para exixir un cambio nesa política, non? O Partido Popular difunde constantemente, e o Goberno da Xunta en particular, unha idea, difunde urbi e torbi unha idea. Recortan en gasto superfluo. Os recortes non afectan a ningún tipo de prestación básica aos cidadanos. E nos temos que decir que iso é meridianamente falso, radicalmente falso. A famosa política de austeridade do señor Núñez Feijóo, o que significa é facer pagar as consecuencias desa política aos sectores máis débiles, máis indefensos da nosa sociedade. E iso é así. Polo tanto, é unha política que en este momento, en lugar de contribuir a mellorar nada as cousas, está fomentando a exclusión social. A política do Partido Popular, polo tanto, é unha política miserable. Política da Xunta é unha política miserable, porque ademais, aínda por enriba, fomenta, naturalmente, incrementa a miseria, ¿no? Porque é realmente miserable seguir recortando en cantidades, efectivamente, non tan importantes a concellos, en este caso, con problemas xa de financiamento, os que teñen, digamos, poboacións máis embellecidas, os de menos de 20.000 habitantes deste país, recortando en esas cantidades, poñendo en dificultades e, polo tanto, ao final, non resolvendo nada, ¿no? Polo tanto, política miserable, ¿no? E este tema do recorte na axuda ao servizo fogar básico, bueno, pois o demostra, ¿no? Polo demais, o Partido Popular, como sempre, ¿no? En lugar de asumir as súas responsabilidades, pois dedícase ao practica o escapismo. E en este caso, o que fai é absolutamente extraordinario. Non asume o que ten que asumir, deriva responsabilidades para outras administracións e nin siquiera o acorda con elas, ¿no? O cual é absolutamente fantástico, fantástico exemplo da política do señor Núñez Feijóo, ¿no? Polo tanto, o que está poñendo de manifesto que esta política do Partido Popular pon claramente en risco a prestación deste servizo, un servizo efectivamente básico para persoas, bueno, normalmente persoas de edad, con baixos recursos económicos, etcétera, etcétera. Hai que decir persoas que con este servizo pues poden manterse, ¿verdad? Os últimos anos, vamos a decir, a súa vida no seu propio fogar, algo tan importante, con un custo, volvemos a decir, no tan elevado, bueno, pues está poñendo absolutamente en risco ese servicio. Efectivamente, o PP recorte, privatización, copago e desastre económico, por suposto, e social tamén, non? Eu creo que están a tempo de reconsiderar, verdad, a súa decisión, están a tempo, bueno, de volver, cando menos, a ter en conta as exixencias que está facendo a propia FEGAM, que cando menos, manter o orzamento, verdad, que había no ano 2010. Non é tanto pedir para un presidente que, dende logo, se dedica despois a dar leccións polo Estado español adiante de como se recorta, verdad, sin afectar, según el di, nada, nada, nada o benestar dos galegos e galegas, algo que é absolutamente falso.